Indefensión aprendida ou un fogar no que afogar. Tería que estar anoxada, e non estou. Tería que estar sentindo rabia, mas non asoman as súas fouces entre as cores inxustas da realidade. Tería que alzar o berro revolucionario que me liberara da prisión, mas... que prisión? Se cadra, foron as cortinas das fiestas, o mantel dos domingos e as flores artificiais as que adozaron o meu sentido da rebeldía. Se cadra foi o feito de poñerlle nome o que me impediu rachar con todo. Se cadra sí, se cadra fume convencendo de que non ia poder sair de aquí, e tentei mitigar a pena fabricando con moito agarimo un colchón de palla que ás veces ten carrachas. E agora xa non distingo entre o ben e o mal. Penso que todo sucede por algo e paso a vida tentando aprender das perdas, sen decatarme de que se cadra, o inxusto é que siga perdendo. Que hai quen se alimenta do sangue alleo e se cadran merece que alguén lle mostre o sabor da indigestión. Se cadra sí. Se cadra foi un erro decorar esta prisión e chamarlle fogar.